A través dunha moción presentada para o seu debate na vindeira sesión plenaria, o Bloque Nacionalista Galego pídelle ao equipo de goberno de comezar de inmediato a dar os pasos necesarios para a posta en marcha do Regulamento de Participación Cidadá, un documento aprobado, segundo eles, en pleno de maneira definitiva en febreiro de 2017 e que debera entrar en vigor un mes despois, en marzo de 2017. Cousa que non se fixo. O Goberno está incumplindo as normas deste Regulamento de Participación Cidadá posiblemente para beneficiarse do paripé que para nós pobra é a participación cidadá, por moito que falen dela. Como, por certo, tamén falando do consenso sin conseguir leválo a cabo. E dicimos un paripé porque están, como xa estuveron en algunha outra ocasión, de turné polas parroquias do Concello, dicindo que queren que participen os veciños nuns orzamentos que xa están aprobados ou que van a estar aprobados e polo menos sí que están elaborados e en cambio non levan a cabo un regulamento de participación cidadá que permitiría que os desexos, que as iniciativas propostas polas asociacións da Pobra do Caramiñal entraran directamente a gobernar e a incluírse no día a día no goberno da Pobra do Caramiñal.